Xa están abertas as inscricións nos servizos de madruga e comedor que pon en marcha o Concello da Pobra durante todo o curso nos centros de educación infantil e primaria do municipio para facilitar a conciliación das familias. A Concellería de Igualdade pon a disposición para os pais e as nais que os podan necesitar o servizo de madruga e comedor durante o curso escolar 2026-2027 nos centros Fernández Varela, Pilar Maestú Sierra e Salustiano Reieiras. Dende a Concellería de Igualdade consideramos que facilitar a conciliación da vida laboral e familiar é unha cuestión fundamental. As familias necesitan recursos que lles permitan organizar o seu día e compatibilizar as súas responsabilidades laborales e familiares. Neste sentido, entendemos que as administracións temos que estar ao carón das familias. Tamén quero agradecer e poñer en valor o papel fundamental das AMPAs, que son as encargadas de xestionar os comedores nos centros, así como moitas outras actividades de lecer e de ocio para os nenos e nenas. Os interesados en contar co servizo a partir do primeiro día lectivo deberán presentar a solicitude antes do 4 de setembro, ben a través da sede electrónica ou no Rexistro Xeral do Concello. No momento de formalizar a inscrición deberán indicar a modalidade escollida, posto que os prezos varían en función das necesidades das familias, xa que poden optar por mes completo, medio mes, días soltos ou esporádicos. Para aquelas familias que precisen o servicio o mesmo día 9 de setembro, é necesario que entreguen a ficha de inscripción o 4 de setembro, que é un venres. No caso de necesitar o servizo calquera outro día durante o curso, será suficiente con que entregue a ficha 2 días hábiles antes de necesitar o servizo. Onde se entrega a ficha de inscripción? Pois a ficha de inscripción pode entregarse mediante unha instancia xeral a través da sede electrónica ou ben de forma presencial na oficina de Rexistro Municipal ou no Servizo de Igualdade que está situado fronte ao Concello e xa durante o curso ao monitorado que está presente en calquera dos servizos. Que modalidade se pode solicitar? Pois ben, cando se entrega a ficha de inscripción onde se fai constar o servizo que se necesita, pode escoller ben se a modalidade é por mes completo, por medio mes, por días soltos ou días esporádicos. Os interesados en obter máis información poden solicitala no Departamento de Igualdade do Concello. Os servizos están cofinanciados polo Ministerio de Igualdade a través do Plan Corresponsables.